A pasada fin de semana tivo lugar nunha gasolineira de Caldas unha escena propia dunha película. A madrugada do domingo, cando o negocio estaba a punto de pechar, un home encapuchado e ataviado con luvas entrou ao establecemento apuntando a única empregada que se atopaba nese momento de servizo. O ladrón achegouse á traballadora apuntando coa arma e obrigándoa a darlle todos os cartos da caixa. A traballadora atopábase nese momento na zona de tenda onde están situados os estantes, así que pediulle ao ladrón que se calmase e que a deixase desplazarse ata detrás do mostrador para poder darlle os cartos. Unha vez afastado do atracador e con moita valentía, correu cara á oficina que se atopa detrás do mostrador e fechouse. O cuarto está protexido cunha porta blindada, así que o ladrón non puido acceder ao seu interior. Unha vez resgardada, a traballadora ativou a alarma frustrando o roubo do atracador, que ao ver como se lle complicaba o asalto, pegou un tiro ao aire e escapou sen levarse ningún tipo de botín. A empregada non ten feridas, pero si estaba afectada polo medo provocado polo suceso. Fontes da Garda Civil sinalan que a arma probablemente fose de fogueo, xa que no lugar non hai marcas do impacto nin restos da bala. Tamén apuntan a que pola descrición que deu a empregada, o atracador podería ser un home con acento español alto e delgado. Este foi o primeiro atraco que sufriu o establecemento, pero non o primeiro destas características que se rexistran na nosa contorna. Hai 2 semanas, na estación de servizo de Resol de Cerponzóns, un individuo entrou no establecemento ocultando o seu rostro e apuntando cunha pistola ao traballador. Nesa ocasión, tamén a valentía do empregado conseguiu frustrar o roubo, xa que o traballador enfrentouse ao ladrón e os seus gritos alertaron aos veciños que acudiron ao local, provocando que o traballador fuxise nun vehículo que o agardaba. Ambos sucesos están sendo investigados polas forzas de seguridade, que non descartan que os 2 roubos estean relacionados.